Ya abrió sus puertas. Primicias en Acios Covelo número 6. Bar Trapería, con un estilo propio. Carnes a la brasa, raciones, tapas, hamburguesas, pizzas. Además, caipiriñas, caipirosca. En Acios Covelo número 6, Primicias. Ven a vernos. ¡Atención! En Porriño, losrevendo.com, segunda mano, como nuevo. Y a precios de risa. Lavadoras, armarios, ordenadores, televisores, coches, bicicletas. Más, mucho, mucho más. Vengan a vernos. Estamos en Porriño, Avenida Galicia. Losrevendo.com. No te olvides. Precios de risa. Bueno, así coa música de James Last, dámoslle a noraboa a Unión Deportiva Atios, aos seus rapaces, por proclamarse campeóns deste triangular celebrado esta matinal nas Baloutas en Mos. Dende primeiras horas, dende as 9 xa tocaron o balón, nos deleitaron Valmiñor, Nieto e o cadro anfitrión Unión Deportiva Mos. Logo de seguido chegaría o triangular con tres equipos, o anfitrión Unión Deportiva Mos, o Porriño Industrial e Unión Deportivo Atios. Queda así deste xeito triangular. Campeón Atios, subcampeón Porriño, terceiro Mos. Todos levaron agasallos, regalos desa empresa do amigo Bruno. Misofertas.com, unha empresa que hoxe deuse a coñecer aquí nas Baloutas. Agasallos para todos e para todas. Había nenas tamén xogando. Pois con estas imaxes e un servidor Noel Fernández dando as grazas a todos os nenos e nenas por deleitarnos unha matinal máis neste campo como é as Baloutas. No descanso dun dos partidos tamén lle demos unha medalla, como non, a Alejandro Gómez, que vén de proclamarse campeón de España. Home que ahora se dedica ao canicross. Bueno, cada vez máis medallas. Eis que xa terminaron as Olimpiadas hai moitos anos. Agora nesta disciplina deportiva, como é o canicross. E Alejandro Gómez e os seus amigos, os cales tamén patrocina, todo hai que dicilo, Alonso Serodio, presidente da Unión Deportiva Mos, que anda contento estos días, non é para menos. O seu equipo Unión Deportiva é líder xa na segunda regional Grupo 13. Seguro que pronto vamos a vivir ese ascenso. Pois así, con estas imaxes, e as grazas a todos os equipos, aos familiares por acudir unha vez máis ás Baloutas e estar cos seus nenos e nenas. Noraboa, Unión Deportiva Atios. Nel Fernández te guía por el laberinto deportivo. Bajo la dirección de Fernando Martínez Sena. Vía Gestiona Radio Galicia. Tempo de frío. Tempo dun bo xantar. E que mellor cun bo cocido. Pra quentar o corpo. Ven a saborealo. Restaurante Astur en Torneiros. Todos os domingos, cocido e do bo. Porque queremos estar máis cerca de ti. Xa abrimos en Puxeiros, Alonso Serodio, Seguros. E tamén na Rúa Progreso do Porriño, na Rúa Pinar do Porriño e en Sanguiñeda Mos. Alonso Serodio, seguros con calidad, con seriedad. Que agora temos aquí Atios Mos, nas Baloutas. El saque de esquina pro Atios, equipo vermello vai sacar coa esquerda. Vamos a ver, por arriba, por abaixo, raso. Forte, en potencia, deixa para atrás o compañeiro. Saca defensa do Mos. O seis que se iba, que se iba. Vamos a ver si é capaz de evitarlo a defensa do Atios. Ahora é o seis outra vez. Vamos a ver, sai dende atrás. Que carreriña se está pegando o xogador do Unión Deportivo Atios. E a defensa do Mos corta ese lance. Primordial. Para que os rapaces non se cansasen tanto. Vamos a ver outra vez. ¡Golazo! ¡O tres! ¡Golazo! Está tirado de que maneira? Antes tivo ocasión, errouna e ahora vai cara a portería o só. Deixarme que aí vou, deixarme que aí vou. Portería! ¡Gol! Que bonito! El Só! Viu desde Portugal! E agora en color este partido. A la esquerda do porteiro, pero mesmo así se tirou do Mos, eh? O cancerbero non quere problemas. E outra vez o Mos ao ataque. O Seixas espera nada. Déixame a min. A ver, vamos a ver. Cortado ese avance. Bueno, que fútbol nos está a deparar dous equipos. Maravilloso que estamos a ver ahora, tanto do Apios como do Mos. En a grada estámoslo pasando bomba. Pero ten o compañeiro 9, pois quere xogada persoal, busca gol. ¡Qué locura, mamma mía! Vamos a ver, Javier. Como busca portería rival. Verde Alejandro, o porteiro de Coruña Deportivo Atios. Vamos a ver Iria que se vai pa un lado. Gol! Chega o terceiro. Iria pensou que se lle tiraban pola dereita, pero cambioulle o ritmo. Púxolle pouca forza, chega o gol do Mos, que bonito! Chega o tanto do Mos. E cuidado co contragolpe do Porriño Industrial de Novo, cara a portería. Nervoso porteiro, preparado Sae, que ben, pero na segunda non poido. A primeira foi maxistral, como agardou a chegada do dianteiro do Porriño, pero ao final, na segunda, bueno, bastante fixo xa, eh? Queda mirar o do porteiro. Chega gol! O terceiro do Mos! Bueno, como está cambiando este partido? Dorsal número 2, en fila, golazo por arriba, qué bonito, qué golazo. Era o portero do Porriño, eh? Se te mira Mourinho, non fai máis partidos. Saca desde atrás o Atios, busca en fila cara a portería. Bueno, tuvo tempo para pensarlo, eh? Vamos a ver o que fan. Tuya mía, tuya mía. Bueno, increíble. Tan claro miraron, tan claro miraron. Dende logo, como meditou o portero do Porriño. Bueno, vaise sentar outra vez porque lle está saindo ben a película. Vamos a ver. Que meditaría aí? Bueno, nin na India. E que pode traer o tanto do Porriño. E vai dar moral seguro, vamos a ver. Tira! Gol! Bonito tanto a dereita. Non podo facer nada porteiro do Atios. Oye, carreiriña, tira coa dereita e... Ui, casi apara o porteiro, pero fóiselle por abaixo. Auga, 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 que está caendo todos estos días. Resbaloulle no guante, mira. Pero mira que xesto do dorsal de do Porriño, eh? Como rapidamente vai cara a tocar de centro, non hai tempo que perder, eh? Toca de centro, bueno, que profesionalidade teñen estos rapaces. Para por abaixo porteiro, outra nova ocasión do Mos, aí buscando a portería do Unión Deportivo Atios. Isto non para, continúa a festa do fútbol. Outra vez, Porta Balta, Unión Deportivo Mos, aí temos outra vez o número 6, buscando a portería. Temos aquí a imaxen, cae no chan, recupera o portero do Unión Deportivo Atios. Veña, sigue o fútbol, non hai nada. Hai que enseñalo xa de novo, que non tiran penalti como Ronaldo Messi, que se tiran de cando en vez e pican os colexiados do encontro. Ahora non lle pasa ao amigo Nolito. Vamos a ver se hoxe pica na Coruña. Temos boa pesca. A ver, aí está o xogador do Unión Deportivo Atios, busca portería, corta ben o xogador do Mos aí por abaixo dorsal número 7, con a rapaza Iria, dorsal número 2 do Mos. Casi 13 minutos. Que bonito que acaba de facer encima do esférico dorsal 4 do Porriño, estilo Zinedine Zidane. Cuidado. Ui, no último instante. Xa estaban cantando o gol os do Mos na grada. Oh, mamma. Oh, mamma mía, qué sabor. El auténtico sabor de Italia en Atios Vilafría. Sí, en Pizzería da Luigi. Bon appetit. Ahora los sábados y domingos abrimos a las 7:30 de la tarde. Ven a disfrutar de una pizza totalmente italiana. En Atios Vilafría, da Luigi, la pizzería. En Sanguiñeda Mos, Crisis del 8, tu cafetería bocatería. Y ahora todos los jueves, O Pulpeiro. Ven y saborea la mejor tapa gallega. Te esperamos en Crisis 08, Sanguiñeda Mos, tu cafetería bocatería. Porque queremos estar máis cerca de ti. Xa abrimos en Puxeiros, Alonso Serodio, Seguros. E tamén na Rúa Progreso do Porriño, na Rúa Pinar do Porriño e en Sanguiñeda Mos. Alonso Serodio, seguros con calidad, con seriedad.